aquí desde a Radio Vilameal, a mellor radio de todo o Nigrán. Non temos nosos compañeros e compañeras de transmitirán as badaladas. Esperemos que este 2023 fora moi bo, pero que o 2024 sexa aínda mellor. Desde un lugar moi especial para nós, os nosos compañeiros darán pasos carrillóns. A continuación presentarán os cuartos. Despois explicarán o funcionamento das badaladas en cada país. E tamén comentarán os acontecementos do 2023. Por último, darán as badaladas, que ir preparándonos. E agora, para toda a xente que nos está a escoitar, desexámosche un bo ano novo. Se algún catalán nos escoita, bon Nadal. E aos nosos veciños portugueses, Feliz Natal! Tamén aos holandeses os desexamos un bonjour. E aos nosos amigos ingleses desexámoslles un Merry Christmas. En Alemania desexamos vos un Frohe Weihnachten. aos italianos que pasedes un bon Natale. E gracias por esa pizza tan rica que nos facedes. E agora pasamos cos nosos compañeiros e compañeiras dende un lugar fermoso. Bon Nadal! Adiante, compañeiros! Hola, boas noites. Seguimos aquí na Radio Vilameal, a mellor radio de toda Nigrán. Xa estamos aquí no Concello de Nigrán xunto aos meus compañeiros. E os preguntaredes, por que hai tanta luz xe de noite? Nin nada máis nin nada menos, son as luces de Vigo que alumean hasta o noso concello. E agora temos aquí presente a todo o pobo de Nigrán que están super emocionados e nerviosos polo que vai suceder. Como invitadas especiais temos a Marina Vidal, a María Pereira e a Palo de Nigrán. E agora toca despedirnos deste 2023 e saudar a 2024. Agora serán os carrillóns. A continuación serán os cuartos. Prestade moita atención. Adiante, compañeiros! Boas noites, feliz Navidad, Merry Christmas, Feliz Noel. Bon Nadal a todos. Estamos aquí no Concello de Nigrán, como podedes ver, Para facer a prova dos cuartos real, dos cuartos de Nadal. Pero tranquilos, que ainda quedan un minuto. Aunque una prueba o tenemos que hacer muy bien, porque senón suspendemos música, mates, lingua... Tranquila, tranquila, iso non pasará, o iso espero. Cada vez falta menos para un ano novo. Ano novo, vida nova. Unha cousa, agora que o penso... Que son os cuartos? Os cuartos son catro sons antes das campanadas municipais. Ah, xa me lembro, que veñen antes das badaladas. Nas que se comen as uvas sen atragantar. Ben, non nos despistemos. Que chegan os cuartos, que chegan, que chegan! Sí, en efecto, me comunican de que xa é a hora. Xa, con todo o que falamos, terminaron os minutos. Xa está, que empeza o primeiro cuarto. Aí va o segundo cuarto. O terceiro cuarto. E o cuarto! Pois hasta aquí os vosos cuartos. Aunque foi unha prova, nos saiu bastante ben, non credes? Sí. Unha proba magnífica. Agora veñen os que van a explicar as badaladas. Atentos ás badaladas! Good afternoon, people! No, esa é Nel. Bueno, imos comenzar coa explicación das badaladas. Antes de comenzar, temos que coller as palomitas. Non, de toda a vida son uvas, como non o sabías? Hecho mesmo, collo palomitas. Pero en Italia soese tomar lentillas estufate. Pero iso que? Son lentellas estofadas. Ah, Pois en Alemania tomanse uvas. eu tomo na casito. Bueno, que sí, que con cada badalada se toma unha cousa. E cantas badaladas son? Son 10, non? Son 12! E así son as badaladas. E agora veñen os nosos compañeiros Cos desexos de ano novo! Hola a todos, espero que pasedes un bo ano 2024. Todos! Mirás todes! Ah, sí, perdoa.
todo. Demos, onde deixei as miñas uvas? Paula, que están aquí? Sempre ti, Concho. Paula, como que vas? Eu tomo frutos secos, gustame as tradiciones de Rusia. Ai, que raros sodes todos. Eu sempre comín os aniños. Preparaos, que empeza. ¡Fantástico! Veña, veña. Iso que é? É o carrillón. E iso? Son os cuartos. E cando empezan as campanadas? Agora, agora. 3, 2, 1, xa. 1, 2,